O Partido Socialista alerta da proliferación de pisos turísticos en Pontevedra. A formación quere abrir o debate na cidade e reclama ao Concello que free o seu aumento. É a cidade cunha maior desproporción entre as vivendas de uso turístico e os pisos dedicados ao aluguer convencional, incluso por riba de cidades que todos temos na nosa mente como cidades que teñen un problema grave co turismo e coa vivenda de uso turístico como é Santiago de Compostela ou como son Vigo e son A Coruña, non? En definitiva, de cada 6 vivendas turísticas que hai en Pontevedra, temos únicamente un piso de aluguer, un piso destinado a usos residenciais tradicionais e normais. Con este obxectivo, a formación levará ao vindeiro pleno unha moción demandando ao goberno local que siga o camiño xa iniciado por cidades como A Coruña ou Santiago para que as vivendas turísticas sexan declaradas de uso terciario. Reclaman ao Executivo que elabore unha ordenanza para regular esta actividade. Pero, evidentemente, a ordenanza tense que cinguir á normativa municipal que temos neste momento, que é o PEXON. Por tanto, do que se trataría sería de estudar cos técnicos municipais como podemos exprimir ao máximo o PEXON, o PEPRICA actual e a normativa autonómica para regular ao máximo dentro desas capacidades e con esa ordenanza regular ao máximo a vivenda de uso turístico en Pontevedra. Os socialistas tamén piden a creación dunha mesa de traballo na que estean representados todos os actores implicados. O obxectivo, apunta Puentes, é modificar o PEXOM e o PEPRICA da zona vella. Non facer nada significaría pois expulsar aos veciños e veciñas da cidade e significaría dar o primeiro paso para a morte de Pontevedra como capital e a morte de Pontevedra como cidade residencial, pois reducida prácticamente a un parque temático para turistas. Segundo o PSOE, Pontevedra conta na actualidade con 486 aloxamentos turísticos, dos cales 440 serían pisos turísticos. A formación alerta da existencia dun gran número destas vivendas sen regularizar, polo que reclama a Xunta e o Concello que realicen unha inspección no sector.